o pistoletazo de saída da precampaña do BNG, que vai a enlazar co traballo intenso que xa se está a facer, un traballo pois moi participativo, onde se vai facer un traballo pois en rede e que vai ser moi a pé de rúa e vai dar todo o protagonismo tanto á militancia como os candidatos e candidatas do BNG, porque os militantes do BNG son o activo máis importante do que dispomos. Militancia e candidatos que aspiran a representar a ese amplo movimento social que en Galiza se opón ás políticas da dereita, ás políticas neoliberais que puxeron en crise non só a economía, sino tamén a propia democracia. Un amplo movimento social que defende a lingua, defende os dereitos sociais, que fixo que Galiza tivese un protagonismo moi especial nas pasadas folgas xerais, que defendéramos con toda contundencia o dereito ao emprego, en contra das reformas laborais, en contra do recorte das pensións, en contra do aumento da edade de xubilación e que defendemos con toda a contundencia tamén o dereito ao aforro e ao emprego en Galiza. Como decía, un amplo movimento social que quere concellos para vivir, concellos para traballar, concellos habitáveis e concellos que contribuían a erguer un novo modelo económico, esencialmente volcados en loitar contra o desemprego, que é a preocupación mayoritaria dos galegos e galegas en este momento. Un amplo movimento social que non acepta o secuestro da democracia polos mercados. E o BNG, dende logo, estamos a converternos no referente desa Galiza que se move, desa Galiza que quere ser protagonista dunha democracia real e avanzada, dunha democracia que profundice no noso autogoberno nacional. E por elo, o BNG vai ás eleccións de 2011 a por todas, con mentalidade gañadora, a unhas municipais en que os galegos e galegas teñen dúas opcións. A primeira, optar polas políticas da dereita que están a representar tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, ou optar polas políticas alternativas e transformadoras que representa o Bloque Nacionalista Galego. Optar polas políticas de recortes sociais que practican tanto o PSOE no Estado ou o PP na Xunta de Galicia, ou por políticas favorables ás maiorías sociais que defende o BNG. O BNG é a única opción que hoxe por hoxe está en condicións de parar as políticas de dereita, de parar a desastrosa xestión da Xunta, que impedir que non cheguen aos concellos. E acorde con todo este traballo que estamos a facer, a convención pois vai a ir na mesma dirección, vai ser unha convención moi participativa, reflexo dun BNG que se move, dun BNG en ascenso, dun BNG con un traballo intenso en contacto coa cidadanía. A convención dará inicio ás 11:30 da mañán, como dixen antes, no Pazo de Congresos, con un encontro con candidatos novos e novas, candidatos menores de 30 anos, un encontro co portavoz nacional, baixo o lema de propostas e experiencias de goberno, onde diferentes cabezas de lista, como decía, menores de 30 anos, farán tanto explicación de propostas xa realizadas ao longo deste último mandato nos concellos, como experiencias e propostas de candidatos novos. En este mismo apartado de encontro con mozos e con mozas, habrá un aspecto dedicado á política 2.c, é dicir, dedicado ao uso da Internet como ferramenta política. Creo que é evidente que hai un profundo cambio social que fai preciso adaptarse a estas novas realidades. Internet permite a proximidade e o contacto directo coa cidadanía, os Facebooks, os blogs, as contas de Twitter, son instrumentos para trasladar as propostas e ideas á cidadanía e ao mesmo tempo recibir as súas aportacións, suxestións e tamén, evidentemente, as críticas. En ese sentido, o BNG ten posto en marcha unha rede de ciberbloqueiros que xa está funcionando, pero que ao longo da convención do vindeiro sábado van estar actuando en directo, por así decirlo, retransmitindo a través tanto das súas contas de Facebook como do Twitter
a todo o que este pasando na Convención no obxectivo pois, de darlle o máximo repercusión a todo o que este ali pasando. Nós estamos a facer unha campaña moi en rede no sentido de moi horizontal, con moito protagonismo, como dicía antes, dos candidatos e candidatas, pero tamén unha campaña na rede. Tamén queremos darlle moito protagonismo á campaña na rede, porque desde a rede tamén se construye o proxecto político do Bloque Nacionalista Galego, non? A rede como punto de encontro e a rede como lugar onde comunicarse ca ciudadanía, onde recibir as súas aportacións e onde tamén trasladarlle as nosas propostas e as nosas ideas políticas, non? Entonces, van estar actuando tanto no encontro con mozos e mozas como na convención propiamente dita das 6 da tarde, non? Na convención das 6 da tarde vai haber pois, un gran protagonismo dos candidatos e candidatas tamén, vai haber sobre 15 intervencións, queremos darlle todo o protagonismo aos cabezas de lista, porque é o pistoletazo, esta convención é o pistoletazo de saída hacia o 22 de maio, pero tamén o colofón de todo o traballo intenso que se estivo a facer hasta este momento de elaboración de candidaturas e xa tamén de presentación de candidaturas. Polo cal, neste momento, o BNG ten candidatos e candidatas xa no 90% dos concellos de Galiza, con unha renovación pois en torno ao 43% das listas con respecto ás eleccións do ano 2007. Entonces, a Convención, colofón de todo ese traballo intenso, onde a militancia tamén tivo un gran traballo de participación, e punto de saída, pistoletazo para as eleccións do 22 de maio. Esta precampaña pois vai acompañada pois dunha imaxe, evidentemente, un lema que podedes ver aquí diante, que coa túa forza hai futuro, e que queremos representar a forza do pobo galego, a forza de todo un movimento social que en Galiza se opón ás políticas da dereita, que representan o PP e o PSOE, e o futuro que, dende logo, no BNG estamos dispostos a conquistar e queremos conquistar, que ven do traballo, da loita, do esforzo de confrontar as políticas tan lesivas que se están a poñer en marcha en este momento e, dende logo, non ven da man da resignación. E isto vai acompañado pois con unha imaxe dun bloque que queremos poñer en primer termo, un bloque que queremos poñer con letras mayúsculas, non agachamos a marca ni moitísimo menos, como fan outros, sino que queremos poñela moi en primer termo, como decía, un BNG como forza política alternativa e transformadora en todos os campos, demandando autogoberno, defendendo os dereitos colectivos, un BNG en contra da enerxía nuclear, un BNG pacifista e contra a guerra, e en este sentido lembro-vos que hoxe temos convocadas concentracións en todas as cidades galegas opoñéndonos á intervención militar en Libia. En resumen, unha organización política soportada pola forza do país, que ven representada na terra, no mar e no ceo, porque esa é a forza do BNG, a forza dos galegos e galegas que queren unhas políticas diferentes, políticas en defensa das maiorías e políticas para conquistar o futuro. E para iso, evidentemente, a forza de todos os galegos e galegas pois é fundamental.